Foi a petición do BNG e durou escasos minutos. O pleno extraordinario celebrado hoxe en Moraña tiña un único punto a tratar, a relación da alcaldesa da localidade coa Operación Patos. Luisa Piñeiro pasou de testemuña investigada nunha das pezas separadas deste caso, como posible cooperadora necesaria en irregularidades que se investigan sobre a adxudicación e construción do campo de fútbol de herba sintética de Moraña. Calquer cargo político con responsabilidad ten que traballar polo Concello e solicitar cantas máis subvencións poida millor, porque os beneficiados van a ser os veciños. E se eu vou a ser unha cooperadora necesaria por pedir unha subvención, eu creo que levo firmados bastantes nestes 8 anos que levo no Concello de Moraña. Estas explicacións da rexedora no pleno non convenceron os nacionalistas. Critican que non aportase ningunha novidade o xa publicado na prensa nos últimos meses. No BNG din respectar a presunción de inocencia da popular, pero pídenlle que marche no caso de acabar resultando culpable. Si nesta causa na que vostede está sendo investigada tivera consecuencias judiciais por unha sentenza non favorable a vostede, pois desde logo sí que nos viríamos obrigados a pedir responsabilidades políticas e desde logo a súa dimisión como alcaldesa de Moraña e como concelleira de Moraña tamén, da Corporación Municipal. O pasado 6 de xuño, nos xulgados de Pontevedra, a rexedora colleuse o seu dereito non declarar alegando que non tivera acceso ao expediente completo. Tras a sesión extraordinaria de hoxe, a preguntas de Canal Rías Baixas, a alcaldesa insistía na súa inocencia. Estou moi tranquila, moi satisfeita como o primeiro día que entrei a gobernar aquí no Concello de Moraña, porque sei que o meu traballo está dirixido única e exclusivamente ao beneficio dos veciños, pero única e exclusivamente. Sei moi ben da miña responsabilidade aquí no Concello e, polo tanto, pois a información que se din aquí é a mesma que din, como vos dixen, fai tempo, cando saliu nos medios de comunicación, ou igual que calquer veciño que me pregunta moitas veces. A defensa da alcaldesa solicita o arquivo do expediente ou non ver nel ningún tipo de delito. A resolución do caso, segundo fontes xudiciais, será inminente.